Pasar a diario polas mans dun fisioterapeuta é fundamental para mellorar a calidade de vida dos doentes de Parkinson. Ejercicios de psicomotricidade, de mobilidade. E se ademais se fan en compañía, moito mellor. Polo xinasio do Centro Social da capital Clara Campoamor realizanse case todos os días estes exercicios físicos grazas ao labor de profesionais da Asociación Parkinson Lugo. Al final, pues, sin darte cuenta, vienes al fisio, haces ejercicio, te atiende la psicóloga, haces amigos. Y no estás en casa, sentada en un sillón. O colectivo, que conta a día de hoxe con 140 socios, leva a cabo diversas clases de estimulación cognitiva, logopedia ou musicoterapia nestas instalacións cedidas polo Concello e a colaboración da Deputación. Nunha destas clases, os usuarios recibiron a visita da deputada de Benestar e Igualdade, quen quixo coñecer de primeira man o traballo diario que o colectivo leva aquí, con preto dunha trintena de lucenses. Por parte da Deputación tamén se teñen unha subvención nominativa que lles permite facer distinto tipo de labores como fisioterapia, creo que tamén fan actividades de musicoterapia, traballos mentais e de dinamizar un poquinho o corpo. La gente que está trabajando aquí de cara al enfermo es gente muy competente, la fisioterapeuta, la psicóloga, la logopeda, y se preocupan mucho de que todo el mundo esté bien atendido. A presidenta aproveitou para trasladarlle a deputada algunhas necesidades do colectivo, como un maior espazo para desenvolver a actividade que comparte o local con outra entidade social, ou a necesidade da creación dun censo en Galicia. Tamén nos comentaban que non hai un censo claro dos enfermos de Parkinson. Estás a falar dunha estimación de 160.000 persoas en España e unhas 2.000 na provincia de Lugo. O Parkinson é, xunto ao Alzheimer, unha das enfermidades que rexistra maior número de casos en Galicia. Esta enfermidade neurodexenerativa de progresión lenta afecta a 2.000 lucenses. Descoñécese as causas, pero, segundo a Sociedade Española de Neuroloxía, en 20 anos o número de doentes serán o dobre, o triplo, no 2050.